Ola, chámome May Wirth e nacín o 6 de xuño de 1894 en Bundaberg, Australia. Desde moi pequena vivín rodeada de artistas, animais e música, porque a miña familia traballaba no circo. Cando era nena, a miña vida cambiou. Fun adoptada por Mary Marisles Wirth, unha gran amazona do circo Wirth Brothers. Ela ensinoume a montar a cabalo e a facer acrobacias. Grazas a ela aprendín que con esforzo e valentía podía conseguir cousas sorprendentes. Aos 10 anos xa actuaba diante do público. Facía saltos mortais sobre cabalos que corrían a toda velocidade. Incluso fun a primeira artista en saltar dun cabalo a outro mentres os dous estaban en movemento. Sentía medo ás veces, pero tamén unha enorme emoción. En 1912 viaxei aos Estados Unidos para actuar no famoso Ringling Brothers and Barnum e Bailey Circus, un dos circos máis grandes do mundo. Alí milleiros de persoas viñan verme actuar. Cada aplauso facíame sentir orgullosa do meu traballo. Non todo foi doado. Cando tiña 19 anos, sufrín un accidente nun cabalo que se asustou e me arrastrou pola pista. Foi un momento difícil, pero recupereime e volvín a actuar con máis forza ca nunca. En 1919 casei con Frank White, que se converteu no meu representante. Xuntos viaxamos por moitos países levando o espectáculo e a maxia do circo. Retireime en 1937 despois de moitos anos facendo o que máis me gustaba. Pasei o resto da miña vida en Estados Unidos, lembrando que con agarimo cada función, cada aplauso e cada cabalo co que compartín a pista. Hoxe recórdame como unha das mulleres amazonas e acróbatas ecuestres do meu tempo. Eu só sei que fun unha nena que soñou en grande e que fixo do risco unha arte.